Conceptos e indicacións básicas para víctimas de agresión sexual. O primeiro que debemos ter claro é que é unha agresión sexual. Esta é calquer acto que atente contra a liberdade sexual doutra persoa sen o seu consentimento. Só se entende que existe consentimento cando se teña manifestado mediante actos que expresen de maneira clara a vontade da persoa. Considérase que existe agresión sexual naqueles actos de contido sexual que se realicen empregando a violencia, a intimidación ou abuso dunha situación de superioridade ou vulnerabilidade das víctimas. Como podemos saber se somos víctimas dunha agresión sexual? Se outra persoa te obliga a participar nunha práctica sexual non desexada nin consentida por ti empregando a violencia tanto física como psicolóxica, se produce calquer acto que atente contra a liberdade sexual sen o teu consentimento, ou se outra persoa che fai caricias ou tocamentos ou che dá bicos sen o teu consentimento. Que debo facer tras ser víctima dunha agresión sexual? Ben, pois existen unha serie de indicacións cando se producen este tipo de situacións. Primeiro, non lavar ningunha parte do corpo, xa que no caso de facelo podería provocar a perda do ADN do agresor. Non ouriñar. Isto é moi importante nos casos de sumisión química, xa que os tóxicos empregados para provocala elimínanse a través do tracto urinario. Ademais, nos casos nos que non se poida evitar, o máis adecuado é recoller os ouriños e anotar a hora. Ademais, a mostra debe ser entregada ao persoal médico no menor tempo posible. Nestes casos, o secado debe facerse a través de suaves toques con papel, nunca por frotamento. Evitar meter as mans nos petos de forma reiterativa ou frotalas. As formas de defensa máis habituais soen ser a través das mans, polo que poden conter trazas de ADN da persoa agresora. Evitar fregar o pescozo, os pulsos e antebrazos coas mans ou coa roupa. Isto axuda a preservar posibles lesións de agarre, así como o ADN. Ademais, o pescozo é unha das zonas onde máis restos de saliva adoitan atoparse. Non comer nin beber. Se non se pode evitar, recoméndanse usar hisopos. Se non temos este material, debemos realizar enxuagues con soro fisiolóxico e no caso de que non dispoñamos de soro tampouco, con auga. En caso de penetración anal, non defecar. E acudir ao hospital clínico máis próximo. Debemos acudir, denunciemos ou non a agresión sexual. É moi importante para recibir asistencia sanitaria, para evitar un embarazo non desexado, así como para recibir tratamentos contra infeccións de transmisión sexual. E, por suposto, para recoller mostras que sirvan para un futuro procedemento xudicial.